Exército. Parroquia, benvidas e benvidos outra semaniña máis ao Exército Meque Meque, un programa feito para esas persoas que son fumadoras pasivas. Comprade vos o tabaco e deixade de fumar os demais. Para vos, nenos Acabade de matarvos de todo. Nenos de 10 anos en terrazas, vai este programa. Así que nada, como outra semaniña máis estou super ben acompañado dos meus mequemeques, que é Miguel Gómez Abad e a Lidia Veiga. Hola, hola, hola. Que tal, mequemeques? Muito bem, muito bom. Tá fixe. Como se nota que ves de Vigo, que ves falando xe portugués. Se, estou ben con xente feixista. Feixista? Sí. Bueno, vaya por Dios. Joder. No, vamos a falar de outro feixista que era Franco, que sei que temos aquí alguén que matou varias veces. Matou uno. Quen puido matar ao generalísimo? Eu non sei. Mira, para matar a Franco tuvo que nacer alguén e dicir, eu marcho deste mundo. Fai 40 e pico anos, por Hai exemplo. 40 e pico anos. Nacía en Carballo. É natural de Carballo. Corre. O noso técnico favorito, Juan. Moitos parabéns, Uy, Juan. técnico Juan. favorito. Acabas de meter aquí una... Técnico favorito, acaba Porque de non decir, é que temos un solo home. Claro. A outra é técnica favorita. Xa, Como bueno. recolliu aí? Viste, Bueno, viste. sí, pues porque solo hai dous, claro. Parabéns para ti nesta data querida. Moitas felicidades, moitos anos de vida a radio tamén. Pois que nunca cumpre anos son as marcas que nos patrocinan. Había que pillarlo de alguna forma. Sí, que claro, cumpren, pero bueno. Sí, quen cumpre, sí, tamén cumpre anos, porque, bueno, fai anos. Toldos Gómez, Sí. pois leva 2 anos apostando polos meque-meque, o cal estamos moi agradecidos e agradecidas por ese apoio, concretamente ca súa marca de moda, Yes. Moeva, Xa se arrepentirán. coa que... Dalle, Miguel, dalle aí. Algún día Desainos. salpicaralles algunha polémica destas pola nosa culpa e acabouse. Imagina, sería terrible. Pero Que os quedaría... cancelen por culpa nosa. Pero algo absurdo, moi absurdo. Quedaríalles moi ben, porque para min algo moi potente das marcas grandes é cando di Toldos Gómez quita o patrocinio esta Quedan ben, é verdad. Quedan moi ben. Quedan ben. Igual que eu que Lávanse sei, as mans. Nike quita o patrocinio a este A tal persona. porque dixo un comentario super tolísimo. Quedan ben. E incluso lle faríamos un favor. Claro. Totalmente de acuerdo. Sería, cando, antes de morrer os meque-meque, definitivamente facemos algunha locura destas. No, Os imagina. deixamos en bo lugar. Imos a pegarlle algún cómico mentras fai unha actuación, por exemplo. Sí. Ten Sabedes o que comentarios pasou? despectivos que... Non. Non sabedes? Que pasou? A quen lle O foi? de, como se chama? Non me acordo, Jaime Caravaca, non? Foscaro. Sí, un fascista ali, un Feixista. neonazi. Fui ao espectáculo a darlle un tortazo por un chío que publicara en Twitter do seu fillo e tal. Locura, Hai que traballar cas mans. Sí. Claro, sí, as cosas hai que solucionarlas así sempre. Por Tremendísimo. supuesto. Violencia, sí. E o que sí que non dá paso é a publicidade que ven agora. Non sei, Que está pasando aquí? Non sabía como... Pero mira, es que Afecta está o calor, pasando- Afecta o calor. Estou moi cansado. No, está pasando unha cousa. É que hoxe aquí temos a unha persona que nos está vigilando. Eu non sei se vos dastes de conta que hoxe temos a la gente aquí dentro. É que hoxe está o programa sendo grabado moi profesionalmente. No. Está sendo Martín un profesional grabando o plano de Miguel. Especifica a situación. Eu non Sí. quería que me grabasen a mí. Hoxe pero... temos a Martín grabándonos. Eu non quería cámara boa, pero... Ese Martín, como Como mola, se se merece merece unha ola. Un tsunami, Pero que tengo Colle aquí aí unha pedazo cámara rollo da TVG, O sea, prácticamente. e das nosas redes porque vamos a colgar un vídeo así. Sí, Para unha vez sí. que parece o noso set profesional hai que aproveitar a situación. Bueno, Parece. Parece un metro cuadrado de los Pero 7. non lo es. Tal. Solo un trocito del set. Sí, pero parece super profesional, E volver a ter aquí a Martín Sí. é bastante Sí. guais, a verdad? Témola aí tirado no chan. Hai que invitarlo. Non digas eso, joder, que ya temos hasta Catherine fora. Hostia, ninguna cadeira, No. Antes teñamos cadeiras. É verdad, antes había para sentar, agora nada. Bueno,
Invitamos a comer. Pues nada, despois deste receso imos á publicidade. Pues nada, vimos falar dos intermedios, básicamente. Eu pensei que facías así para que lle mandaras a Juan meter un audio. Imagina. E acá isto acaba de ser super cutre, Quedou moi ben porque temos que falar dos intermedios dos chulos ou non tan chulos que poden chegar a ser os intermedios. E eu, por exemplo, penso en algún intermedio que che fai ferver o sangue, que che arde por dentro, como poden ser os de A3 Media, concretamente os de Neox, que che pon, volvemos en 47 minutos, e ti, no, pero xa macho fazer outras cousas, porque total... Dame tempo sacar o grado, Sí. sacar unha tesis adiante. Totalmente De acordo, sí. Vostedes así algún anuncio que teñas cariño ou dicir, buah, pues a min realmente os anuncios sí que me gustan. Anuncios. Sí, ou propia idea, gustamos os anuncios. Eu cando vin o de Toldos Gómez na Galega viñenme moi arriba. Codes. Teño que decir que Codes. sí. Teño que decir que sí. Cando En vin que serio? estaba Toldos Gómez, que tiña Toldos Gómez un anuncio na Galega, foi como: díselo, tata. Sí. Seguro que non molou tanto como a nosa promoción. Probablemente non. Pero así anuncios, si recordo en época de Nadal, que eran moi pesados con todo, con toda a Turrón, parafernalia de xoguetes. Xoguetes, sobre todo xoguetes. Pesados, ven, os mesmos xoguetes, veña, pues acabarei tendo que pedir algún deles. Claro, sí. E ti tiñas? Anuncio... Ou se che gustan os anuncios, porque hai xente que sí que lles gustan. Fanlles compañía. Sí. Compañía, fai un can, un gato. Os anuncios... Vos a poñer un exemplo de anuncios que fan compañía. Por exemplo? A teletenda. Hai xente que ten a teletenda de fondo e está escoitando anuncios continuamente. Ollo con comprar cousas tamén na teletienda. Ou o tarot. Quen non veu aí a Esperanza Gracia en algún momento da súa vida? O sea, é verdad que facía así coas mans. A ver, Tauro. Claro. Gustan os anuncios? Eu como comunicador audiovisual hai algúns anuncios que olliño con eles. Son obras. De feito, en España nos anos 90 estudiei, no igual Martín tamén. Ah, non, Martín é de xornalismo. Martín non estudiou. No, sí, igual sí que estudiou tamén, que nos anos 90 incluso había como unha especie de marca España agora de facer os anuncios. O sea, en Europa eran como nos Non será coñecían. o de Jerepa ou algo así? No, pero era unha forma moi particular, no? Que creaban moitísimas metáforas moitas veces e facían como con poucos elementos conseguían moitas cousas, como un anuncio igual Juan o recordo, dos espermatozoides de Volkswagen. Un anuncio que estaba feito con unha imaxe de archivo duns espermatozoides vistos con un microscopio. Sí. E que acababa co logo de Volkswagen e en ningún momento aparecía o coche. E era increíble ese anuncio, porque era todo como unha metáfora de chegar ao mellor sitio posible. E utilizamos os espermatozoides dunha forma extrañísima. Nun nivel de interpretación, pero brutal. Sí, de código e logo como que se fundía a imaxe circular da mina microscópica pola que mirabas os espermatozoides, fundíase co logo circular de Volkswagen, creaba aí unha metáfora circular da vida, do camiño de todo. Elígeme. É o coche que te vai levar polo teu camiño da vida, o Totalmente. Volkswagen. Había unha metáfora aí brutal. E iso foi un anuncio español. Pero marca cando, de España. que? No 90 e pouco. Barato saleu. Claro, non claro. como os dos perfumes, que aí hai máis Claro. pasta metida que outra cousa. Sí, ou os de anuncios estes que decías de Nadal, de Hola, Thomas. soy Edu, feliz Navidad. Mítico Ese tamén, anuncio de tamén. Nadal que sempre che fai chorar, que é como este ano non choro, venga, este ano non choro, plum, O choras. da lotaría. O da lotería. Ese sí que te fai chorar. Ese sí me apetece. Pero ese ver. produción, aí hai cartos. Oi, sí. Sodes dos que cando hai anuncios, estades vendo algo, poñen anuncios e cambiades de cadena mentres hai anuncios para ver algo que non está en anuncios e logo volvedes. Si non din, volvemos en 30 segundos. Aí sí que aguanto. Ou despois de un anuncio, aí Pero que estamos aguanto. xa noutro contexto. Por eso os 90 molaban máis. Claro. Tío, no, claro. mira, teño que dicir que antes, por exemplo, imagina, tamén encantábame cando estaba en Antena 3 que se poñía El Barco. Acordades vos da serie del barco? Sí. Sí. Vale. Vías el barco. Eu vi el barco, vía como meus pais, era, vamos, ir a misa. 3 personas viron el barco, temos Que confirmado. 3 personas? Eu Bueno, non, déitate. creo que máis xente vira o barco. Muchísima gente veu o barco, pero o asunto, poñían sempre 2 ou 3 momentos de anuncios. E había un que era moi pouco tempo, en plan, volvemos en 30 segundos, que aí non te levantabas do sillón. Había outro exacto para ir ao baño, que podías turnarte con unha persona, en plan, vas ti ou vou eu, porque eran como 2 minutos, e outro de 30 segundos outra vez. E acórdome de que eran anuncios que lle daban tensión ao asunto, sabes? Porque non nos cortaban adrede nun momento como álgido da situación, non?
cortábanos donde tiñan que ir os anuncios e xa está. Pero eran anuncios disfrutosos, porque sabías que iba a volver pronto e que estabas e que non ibas poder ver esa serie en outro momento, porque non se colgaba en ningún lado. Entonces era como, había que aguantar os anuncios como profesionales, sabes? Ahora no, ahora os anuncios... No, están mortos. Bueno, cómenos en YouTube, en Spotify, se non pagas. Pero teño que dicir que me gustan. Eu cando me di... como non tes Spotify Premium, tens que escoitar 30 minutos e anuncios. A mí encantan os anuncios de Spotify. Que van agarraos ás cookies, ¿no? Como? Porque a vos non creo que vos saia cada 3 cancións Evax Liberty, ¿no? Claro, xa. Vale, claro, efectivamente. No, Sí. a mí non sei que me sai. Eu non teño Spotify. A mí creo que me saen, claro, como escoito en coche, detectarán que vou en coche seguros. Seguros? De coche. Estou farto dos seguros de coche. Sí, Pode ser máis cliché que a mí me manden compresas e a ti seguros de coche. Sí, porque supoño que detectará que vai no reproductor dun coche o Spotify Claro. e dirán, no, este anuncio de coches. Claro, aí Sí, non sí. aí distingue solo o conductor, da igual que sexa femenino claro, masculino. claro, da igual. Claro. O Bueno, xénero, estes eh. días tiño que dicir que pasaron das compresas a anunciarme que hai del revés 2 en cines a partir deste 18 de... Ah, Es que esto deseando ir ver. Porque aparece ansiedad, Ai, sí. envidia, sí, o sea, veñen Hai creo que personajazos. novos caracteres. Sí, sí. A mí me está avisando que teño que ir á psicóloga que fai tempo que non vou. Pode ser. Tamén. Está Pode ser. sonando alarma esa de... Sí, sí. Tedes anuncios favoritos, aparte dos 90? No, eu toño todos concentrados aí. Sí. Nos 90. Todos Pues sí, por dalle, suposto. dalle. Eu están... Empezamos cronolóxicamente. O momento do boom, do anuncio. Teño que dicir que aquí falta alguén que é moi fan dos anuncios. Xa. Que é Xubi. Xubi, creo que as veces que veo sempre veo falar de anuncios. Xubi ten un DVD na súa casa na que ten anuncios, sabes? Por si acaso se perden, un día sacar a hemeroteca, poñenos encima da mesa e... E ademais que non sei de onde os saca, porque as veces que viña traía cachos de anuncios dos 90, ese, de boomer, de Pero estira. E a veces que nin estaban en YouTube, eu non sei Sí. de onde os sacaba. É verdade, onde Iba os algunha saca? páxina aí Do recuncho da meiga Do posible. recuncho de mí. Sí, sí. Probablemente. No, de un cuarto oscuro aí de Que anuncios había nos 90? Aparte de Scalestris. E de Volkswagen con... Con semen. Bueno, a ver, o tema do contexto dos 90 é que, aparte de que España internacionalízase co do tema dos Xogos Olímpicos, da Expo de Sevilla, estas cousas, Spain is different. nacen as canles privadas e eso, claro, mete moita inversión publicitaria. Nos 90 foron. As non foi sí, antes? no. Foron a principios dos 90, 95, Antena 3, Telecinco, todo eso é de principios dos 90. Ou mediados dos 90. Entonces aí empeza a haber un boom publicitario en España. E creo que nesa franxa entre 90, 91, 92 e 2000 está o mellor. Porque aí metíase cartos. E aparte, metíase cartos, pero ao mesmo tempo facían cousas que aparentemente parecían cutres, porque como o do Volkswagen, con mínimo medio, máxima expresión, ¿no? Esas cousas. Pero ao mesmo tempo parecían super ben pensadas. Claro. Como... Te gusta conducir? No. Era un amán, simplemente. Ah, claro, ese tamén, e teño de... A min un que me parecía moi espectacular, porque o vía como prisma ese de neno, era o de mítico de Corpos Danone, do yogur, que era como... Casei inmunitas, eso. No, el de Cuerpos Danone, el de Cuerpos Danone. Queres ter o teu cuerpo Danone porque tomabas yogures desnatados, no? E era como que te Pero vendían... ese é dos 90. Cuerpo Danone. O do Cuerpo Danone é dos 90 e moitos. En serio? Segurísimo. Pero ele Segurísimo. case inmunitas e si eran da Timel. Claro, no. Non eran de Danone. Eu refírome ao Correcto. dos yogures desnatados e ponían como figuras esbeltas, todo moi griego, todo, e era como, queres ter un cuerpo Danone? O do Cuerpo Froña Danone. que froñe. Joder. Es boomer. Este programa va a ser bastante millennial. Está ben, gustanos. Eso soame moito o mítico anuncio de Primo Zumosol, que tamén debe ser desa época. O que te defendía do matón do colexo, Sí. ¿no? Que o chamaba e Sí. daba unhas hostias. O mítico, que eu creo que o rayei de Piara tapa negra, Piara tapa negra, Piara tapa que sí, que como paté, non te preocupes. Sí. Ese estaba E sustituí uno Pisa Tarradellas, porque ahora para min os de Piara desapareceron e é Pisa Non Tarradellas. sí, Piara Non deixou de volviu, invertir en anuncios publicitarios. Sí. É certo, eso é verdade. E o mítico este de Jesulín de Urique do Colacao. Bueno, es que claro, si Ese- nos vamos ao apartado, abrimos o caixón de anuncios publicitarios que están protagonizados por Bertín Osborne, famosos aleatorios de la vida. Además o de Jesulín de Urique era como nun bar, ali todos aí campechanos, estaba el rodeado de
Azulín, chicas, que te apetece? O do Colacao, sí, que el decía para enerxía do día a día e para moito máis, rodeado de mulleres e todo eso. Dios. Era super... Sí. É que estou pensando cando falou de Para torear, decía, Colacao como para ir a torear e estas cousas, sabes? Ole. Cando falou de anuncios nostálxicos, os primeiros que viñeron á cabeza é o mítico anuncio de o señor de pernas cruzadas na cociña lendo un xornal e a muller como detrás dicindo, ui, necesito la cocina de no sé qué. E eses eran os anuncios España, Made in España dos Marca anos España, sí. 60, 70. Sí. Os dos conguitos que acabaron reinventándose moitas veces, non? Porque os tacharon, tiveron moitas polémicas os Certo. anuncios. Bueno, igual co Colacao. Sí. Tamén, Co Colacao houve moitísima polémica tamén. Con cancións os míticos jingles estes que lles ponían, que algúns eran bastante pecaminosos. Yo soy aquel negrito del África tropical. Sí. E o tema dos beizos, que ao principio eran moi gordos e os fueron como suavizando pouco a pouco. Sí. A medida que eles llovían palos, ¿no? Iban suavizando. Baixando yo filtro de Instagram. Sí, e acabaron como facendo a figura dos conguitos, acabaron reconvertindo en personaxes como os de Stevie Wonder ou Tina Turner, sabes? Como que poñen... sí? Porque como para non me decir, acordaba non nos de metemos eso. solo cos negros, non, nos metemos con... Aquí caenlle pausa calquera. Sí, os conguitos é como como vacilar a todas as persoas que teñen estes rasgos, ¿no? Para quitarse do tema racial. Vos, pregunta, se viene pregunta. Se tiveredes que protagonizar algún anuncio, de que sería? Contadnos. Que sería? Sí. É boa pregunta, Boa pregunta. Por exemplo, o Tricicle decidiu facer de Danacol, asumindo Sí. que xa estaba nunha edad avanzada e que os análisis non lle salían moi ben. No, é que... Claro. Vos que vos Omega gustaría? 3. Eu non sei. O primeiro que me se ven á cabeza é de alimentación, pero logo quito, porque non me interesa. De alimentación? Sí. En plan, unhos Kellogg's, algo así. Claro, pero tiraba por o saludable, pero ao mesmo tempo no. Pois eu diría de No. motosierra Husqvarna. A mí encantaríame aparecer aí nunha leira Cortando unha aí. motosierra aos pés. É dicir, como motosierra Husqvarna non hai nada. Ou Ratribrón ou algo así. Ai. Buah, claro, a ver, Claro, es que a ver, o anuncio de Ratibrón marcou un antes e un despois na televisión de Galicia. Buah. Alfonso Agra, saludos desde aquí. É dicir, é un icono que É unha putada pa él. Porque fixo traballos moi bons no audiovisual e vai ser recordado por o maldito Ratribrón. bueno, si lle pagaron de todas as veces que saleu o Ratibrón na televisión de Galicia, xa che digo que pena, a mellor non lle queda. Pero se o grababan cada ano o grababan Diferente. Claro, de distinta forma, facían unha... Seguro. Nen rata, nen ratón. Sí, o sea, o algo así, esquema, o sea, o guión, as frases eran moi parecidas, pero a situación era distinta. Grababan, non sei se o facían todo de seguido nun solo día, para todos os anos, que non Como creo. sketches diferentes de Ratibrón. Claro, facían sketches diferentes, había moitos, Hai un de Nadal. 10 ou 15. De Nadal, e que aparecían os ratos con No, forro. simplemente era Nadal. E hai máis ratos en Nadal ou que pasa? Non sei. Hai máis proliferación hai manada. E vos que pensades dos anuncios que non son nada realistas ou que realmente non representan? E, por exemplo, falando de Evax, Sí, estas rapazas que aparecen facendo piruetas sí. mentras menstruan. Aí eu fago eso mentre menstruo, Facer piruetas e Eu colgarse. fago vida super normal, Claro. cando teño regla. É que é unha das queixas, non? Que se di moitas veces dos anuncios destes é en plan, que un fai piruetas está colgada A min preocúpame máis os de... Atención, porque isto é preocupante. Os de cuchillas de afeitar e unha tipa pasándose a cuchilla cando xa está depilada. Sí, Non sí, vai a ser que se vexa unha perna con pelos. É dicir, que sentido ten? Porque un home sale afeitándose a barba e ten barba. Claro. non sei, Sí, xa che digo eu que non sí. sei, Isto teño fijado eu. Eu creo que ten a espuma posta, pasa e queda moi fino, Que vai de way, tamén che digo, ojo, que non vai a ser que se vendan cuchillas de afeitar Que non afeitan ao nada. mismo precio para os dous géneros. Porque como, claro, temos a piel tan diferente e nós necesitamos unhas que sean rositas e que teñan gel para que non se nos irrite a piel. Isto é un comunicado que vamos a mandar dende aquí. E polvos de talco despois, hombre. Que baixen os prezos e que as rapazas deixen de coller as cuchillas de afeitar dos mozos para afeitar as pernas. Como? Que A min comunicar. rouba a miña.
Que dis? Sí, a Pois mí a mí pásame o contrario. Entonces é mellor. As miñas de afeitar estas de Gillette, 3 cuchillas, que son Porque son máis carísimas. baratas e gastamos moito en produtos de higiene, que temos Canto custa unhas cuchillas desas vosas? muchísimo máis que a vosas, Sí. moitísimo máis. A miña costa E porque 6 son e pico. puto rosas. Sí. Porque Solo polo color, literalmente, en plan, polo color. Sí, é porque son máis como non son tan tochas. Hai un diseño que aí. sé, Hai- a min fai máis normales de verdad. que hai o sea, moita inxeniería aí igual. Eu agora descubrín tamén digo a copa menstrual e non estou gastando o que gastaba antes en produtos de higiene femenina, evidentemente. O sea, bendita sea a copa menstrual, pero oye, que temos un IVA de lujo aínda nos Sí. produtos de higiene femenina. Pouco se habla desta situación. Pero non o iban- non o iban a quitar. Que iban a Iban, baixar. pero siguen Pero- o mesmo precio ou máis caras. Unha promesa fallida deste gobierno. Yolanda, por favor. Por favor. Non sei de quen era esa partida do orzamento, Non pero... sei, sí, a ver que está Macho, pasando. De verdad, pero bueno, sí. Bueno, Sigue, por favor. Sigue, logo podemos entrar tamén no tema, seguindo polo dos conguitos, podemos entrar en temas de anuncios polémicos como o do pirulo, o Ah. anuncio do pirulo tropical, que aínda fai non moitos anos suscitou como unha especie de ira de redes en Twitter e por aí. qué? En plan, Porque como que volveu a sair a luz, porque a xente non sabía que existía ese, claro, a xeración nova non sabía que existía ese. Entonces, o ves que non sabía que existía o pirulo como concepto. No, o anuncio este. Vale. Que pasaba no O anuncio, por resumilo rápido, son uns nenos nunha praia e mezclaba un pouco, estaba con moita carga sexual o anuncio, e meter a nenos con moita carga sexual no medio, pois non soe funcionar ben. No, Que eu non digo que o anuncio fose malintencionado, seguramente tamén houvese. Hai que verlo con a perspectiva e o contexto de época. Entonces había moita xente que defendía por este sentido, no, Sí. defendelo dentro do seu contexto da súa época, porque ao final non podes ir á cárcel por facer eso. Tampouco era unha salvajada, ou por lo menos a mí non me parecía. Pero había algo. Sí que había cousas, sí, o sea, non é un anuncio normal, eu non o faría ese anuncio nin a día de hoxe nin nese momento, pero entendo que nese momento pois teña certa explicación, entre comillas, e tamén nos sirve para ver ou para sentirnos orgullosos de que as cousas, algunhas, aunque se sean poucas, cambian. Cambiaron. Por exemplo, Claro. Calice Claro. para todos. Calice de para todos. Iniesta, non pasou nada. Ou os anuncios de Coca-Cola, o mítico este da canción, o anuncio este que iba un hindú servindo, o de, como se chamaba a canción De esta? pita, Era un hindú nunha Recuerdo desbloqueado. Sí, era como nunha especie de festa de clase alta Sí. e estaba el de camareiro, o hindú, por aí servindo Coca-Cola e de repente en algún momento ele está como sudoroso, está como cansado ou algo así, non recordo, está reventado de estar traballando, colle a Coca-Cola, a bebe e acérquese unha señora maior, desta señora maior, pija, chea de follas. Bebe Coca-Cola e transfórmase. No, pero Empézase a señora dille algo así como, que fas bebendo a Coca-Cola? Ti estás para servirnos as bebidas. A mí parece moi bo anuncio, A mí pareceme un pouco racist, pero bueno. No, Sí. dixo aí, a clase traballadora tamén ten dereito a tomar a Coca-Cola No, pero a señora replicaba a señora que lle dicía que non beba porque Pero o señor bebiu, pois acabou bailando ca señora. sí, E todos pita, pita, correcto. Facendo un guiño cultural bollywoodiense. Bollywoodiense. O racibudiense tamén, sí, Bueno. como queres velo, ¿no? Tamén era o desa época era de despedido. Sí, sí. Como era? Se cierne sobre Pero escoita, do pirulo, que como acabou o asunto? O do pirulo Cancelado. tropical, claro, o do pirulo non acabou cancelado porque xa non está a día de hoxe. O pirulo Cancelado. que había un momento que o neno que estaba tomando un pirulo se acercaba a unha nena Sí. e lle pedía de probalo. E o neno que facía, como era multifrutas, como tiña como 6 sabores ou algo así, como que o lamía e dicía, a tipa dicíalle que quería probalo a nena. Entonces era o que facía era xirarse e darlle un bico destes de tirabuzón con 3 volteretas. Vale, como fai a forma o pirulo, ¿no? Sí, que a bicaba como que lle traspasaba o sabor, bicándoa. E despois é unha cousa rara que eu interpreto Bueno, tal e como estás narrando pareceme atractivo, pero eran nenos, Pero claro. hai un xiro de guión, hai un xiro de guión ao final que eu interpreto que a nena como que se transforma nunha muller maior, o sea, de 25, 26 anos, super sexy e tal, e se lle acerca ao neno nun mítico contrapicado que fai enorme e o neno, en cambio, o grabas en picado que fai así como pequeniño e tal. Sí. Entonces como que a esa señora despampanante se lle vai o neno e lle pregunta se pode probalo. Entonces ves a unha rapaza de 25 anos con unha clara connotación sexual e erótica preguntando a un neno de 5 anos se lle dá de probar o pirulo. Ai, Hostia. claro. Hostia. Bueno, eu podo chegar a entender que eso Eu totalmente. Pois Era un pouco eu creo que foi fai un ano ou dous que e había xente defendendo, e xente que, por exemplo, o mítico este actor Willy Toledo
fixo un comentario en Twitter sobre respostando ao paisano que publicou o anuncio do Pirulo dicindo que agora había xente que se escandalizaría, rollo, a ver canto tardan en sair orcos con pelos nos sobacos a protestar. E tamén lle caíron palos a él. Impresionante. Sí, a ver, que cada cousa é peor, unha cousa peor que a outra, sabes? Pero como que ese anuncio, por eso non... joder, que saíron na prensa, toda a polémica, Que pero... forte, non? Pero fai moi pouco tempo, Bueno, claro, es que si este anuncio é de fai cousa de menos de 2 anos... No, anuncio de No, fai no, no. hai moito. No, anuncio dos Pero 90. repoñeron, no. No. saliu. Alguén o colleu de... Acabo de entendelo todo. Alguén o atopou por aí perdido, o colleu e o trouxo agora. Como que é un anuncio de fai 30 anos. Sí. Que máis anuncios turbios teses agochados? Máis A turbios. min gustoume moito eses dos anuncios turbios, Este é Anuncios bastante turbio, turbios. sí. Hai máis anuncios turbios. Es que eu non... A É ver, que hai é moitos anuncios turbios, de Latinoamérica moitísimos. Hai un montón- E de Argentina, Hmm. Aí hai moitos turbios. Os de Schweppes de Argentina. Para, un que me encantaba era o Pagafantas, que de cando era de Fanta. Vos acordades vos dese anuncio? O gato, na. Gusta, es que non me acordo, teño como Sí. a vaga sensación de que me parecía moi divertido, como que era destos anuncios que me quedaba sempre a ver, sabes? Portero, que no me dejas entrar, vecina, que Esa no era, para. esa era. correar, Sí, a esa era. tomar Fanta te irá. Sí, ou sí, había cousas guais, Logo había Sí. Curraos. Había tamén un que recordo moito que ademais eu creo que o sacaron con super mala leche, que era un do Bombazo Mix, do míticos recopilatorios estos de música, ¿no? E o anuncio iba sobre que poñían alguén facendo de Agnar xusto cando despois de que tivera un atentado, un intento de atentado de ETA ou algo así, e puxeron a alguén caricaturizado de Aznar nun coche bailando tal, e se acercaban uns guardias civiles e lle preguntaban, que está escuchando? E el tío dicía, el Bombazo Mix, sabes? El bombazo. ¿Sabes? E acababan de atentar contra él fai 2 semanas. ¡Hostia! Isto sucedeu de verdad. Sí, O sea, o do Bombazo Mix. pero isto non sería o mellor os No, míticos que había, como se chamaban, joder? Sketches, así os de- sketches dos, como se chamaban? Os que había antes que eran como os míticos os guiñoles, joder. No. Guiñoles. Esto era un... Que te acordas dos guiñoles, que eran Sí. unhas marionetas Os do Canal Plus. Sí. Sí. Tes que te acordar. Eu sí que me acordo. Era Vai, de vai. pago, eu era pobre. No, pero a veces sintonizabas, a veces. Podías aí hacer uns tejemanejes. Sabedes cales a mí me gustaron moitísimo e hai recopilacións en YouTube e teño que admitir que as vexo de vez en cando. Mixta. Sí. Ah, de mixta. Sí, o sándwich mixto, ca mixta e o pato de mixta Sabe a e mixta. a historia do pato de mixta. Es que me Ou a encantaba. de- Esa narrativa que trascende os anos, porque van creando máis Sí. cousas. E ese humor é deses que entras ou non entras nada. Sí, sí. Sabes? Porque eu acórdome que es que cada vez que salía es que me despollaba. El gato volador, sabia mixta. Era, con X de a mí mixta. encantábanme, pero había peña que era como, de verdad, Sí. isto non ten gracia ninguna. Pois estos anuncios hoxe non os vemos, Un dos No. anuncios que tamén é así moi tolo porque non se entende un carallo, pero que estaban moi ben feitos, estaban moi ben traballados, é o desodorante este vermello que sempre protagoniza un rapaz negro. Soavos. O do cabalo. Sí. O que vai en cabalo. Tararata. Como Sí. se chama? Buah, ¿Cómo Pues se ese chama? anuncio aparecen como diferentes transaccións loquísimas, a mellor, e aparece nun cabalo, de repente aparece nun barco, vale. Pois todo eso é seguido. Non hai como unha montaxe, non Que hai é un plano secuencia. total. E Que vai van vai co montando torso, todo o co torso escenario. descoberto e un pantalón Sí, blanco, verdad? Sí. Mítico. Que esas imaxes, tío. Que era en plan como soy ese que va a Sí. acabar con tu novia en la playa en un barco, no Sí. sé qué. A min había un que me encantaba. Bueno, que es que me perdía, que morreu esta actriz, creo, fai pouco. Sabedes esta mítica actriz que sempre levaba unhas gafas de cu de botella? Sí. Sabedes de quen falo? Non me acordo do A seu de que nome. sai nos Increíbles. É na No. moda, no. Que está basada nunha. No, é unha creo que saleu en varias películas de Almodóvar, me parece. Pode Era ser. bastante coñecida, morreu foi pouquiño máis. E era, o sea, literalmente o anuncio estaba curradísimo porque parecía de perfume, o sea, mítico chico y chica en un lugar súper estéticamente precioso, bonito, no sé qué tal, y de repente faise un zoom out e é unha señora con Silic Ban, a señora esta cas gafas, dicindo, nunca sabes lo que te vas a encontrar en unha gota de Silic Ban.
Sí. Non vos acordades Sí. de No, ese pero anuncio? parece buenísimo. Era buenísimo, porque estaba, o sea, es que había unha produción tochísima que decías ti, a ver, que será Paco Rabanne, sabes, Dior, que tipo de perfume me van a vender, e de repente era un anuncio de Silic Ban, e é moi guai, molaba muchísimo. Recórdame ¿Y vos o de qué crees? KH7. Sí, que están tamén. aí Ah, o mellor era de KH7, semidesnudos lavando os pratos, e botanse KH7. Sí. Bueno, aí tamén hai cousas entre deterxentes, Fire e cosas, hai algúns anuncios tamén que O dos con payasos, tío, que medo me daban. Que payasos. Os payasos do detergente este de mi color, ou como era. era Sí. diabólico, sí. Oh, O Dios de Stephen mío, King, por o de It, favor, o socorro. do libro de It, Sí, sí, das sí. pelis. Eses, mal rollo, mal rollo. E vos que credes? Eu teño unha pregunta aquí a respecto destas cousas. Hai tempo para Solo, preguntas? non, unha pregunta de un minuto, creo, sí. No, é un tema de que vos credes que había máis Dios, máis liberdade antes ou era unha cuestión de inocencia e ingenuidade? Que vos parece En que isto? sentido? De que antes, por exemplo, o anuncio este do Bombazo Mix non a día de hoxe non se pode, non o poden implantexable facer ese chiste, Bueno, porque se utilizan as redes esa xa para broma, facelo. o do pirulo, por exemplo, xa non ten cabida igual na nosa sociedade como tal, pero eso se debe a unha cuestión de liberdade ou a unha cuestión de simplemente de social, de inocencia ou de algo aí que... Eu creo que non ten cabida dentro das axencias de publicidade. No, porque non lles compensa. Claro. Das cadenas tronchas que están... Exacto. Claro, na Pero, tele. como decía Lidia, nas redes... O sea, antes tampouco se empregaban as redes para Non había. claro, agora mismo hai moitísima bueno, consumimos moita máis publicidade en redes que na tele. A xente Claro, nova es que consume moita máis rede que agora, tele. Agora a xente pode as campañas publicitarias pode chas facer a xente. Por un 2 euros podes... Quero dicir que a xente pode Sí, compartir, sí. pode É facer que a túa publicidade... Moitos creadores e creadoras que vemos que, ai, que encántame, son malditos anuncios andantes, porque están, ai, estou tomando este café non sei onde, estás che facendo un anuncio diante da túa cara, sabes? É dicir, é un anuncio ao final. Hai que proteger o consumidor. Sí, sí, eso é moi certo, Sí. É verdad. Hai que protexerse a un mesmo Tamén. Temos que tamén ter o dereito de consumir cousas pois con certo sentido, e cando non queiras consumir anuncios, Sí. decidir non consumir anuncios, que non chos metan forzosamente, porque parece que chos meten por todos lados, Es que en YouTube chega un punto ya de cansancio. A Martín no, A Martín estas cosas non lle pasan, que paga YouTube Premium. En YouTube Premium. Burguesía, chaval. Aí Sí, lo señor. tes. La casta. Home, Mira como se esconde detrás do foco. A É que a élite. min, de verdad, o sea, é que é moi cansino, que non quero aprender inglés, no, en 3 días, gracias, non me apetece, moi cansino. Pero iba a dicir unha cousa que a nos convén absolutamente nada, que é poñer pois un bloqueador de anuncios. En plan, Un adblock destes. Un adblock, Un que adblock. así nunca che máis che van a saltar en YouTube. pero que pasa a cambio? Nada. Entonces? Que por exemplo, os meque non monetizan. Ah, vale, claro, entendo. Pero ese é o entendo. único malo. Eu non o recomendo usar porque a xente se ten que gañar a vida. E hai moita xente que crea en YouTube e así que so merece, Claro. sabes? Pero, bueno, Bueno, bloqueador, eu recomendo últimamente o Solar, que está bastante ben. E a maiores, si tes algún tipo de problema con alguén que tiñas no WhatsApp, no Instagram, sí, bloquear, unfollow, bloqueo. totalmente. Son os mellores bloqueadores. A nós no. Totalmente. O exército merece... Que pasou? Nada, estamos así. Estamos fora de tempo La, xa. Lara. Fora- Estamos Venga, fora de venga. tempo. Moi fora de Vámonos a intermedios, Sí. venga, vámonos a intermedios xa. Sí, Se sí, fini. sí. Ah, pues sí, pues sí que quedaba máis tempo. Pues sí, pues vamos a intermedio. Vámonos a Un intermedio. intermedio moi grande, porque esta semana que ven non nos imos a volver. Último programa para semana que ven. Ai, non digas esas cousas. E aí sí que ven un intermedio. Sí, ven un intermedio moi longo. Tremendo Pues intermedio. nada, moitas grazas Miguel, moitas grazas Lidia, Martín, Juan e a todas vos por Chao, escutarnos. chao, chao, chao. Adeus, disfrutad do Adeus, intermedio. adeus. Chao, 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 chao.